Nun espazo tan singular como o de Vilanova Peña, en Ribadumia, o diseñador galego Roberto Dorrego quixo mostrar ao público a evolución do seu proxecto. Aquí presentou a nova colección da súa firma DRN, un punto de inflexión na súa carreira coa que o creador inicia unha nova etapa sen renunciar á súa esencia. Estamos en un momento de evolución, nuestra palabra es evolución, porque estamos contrastando nuevos tejidos, nuevas formas en la sastrería sobre todo, y estamos intentando atraer a la gente joven de sacarla del chándal y meterla en un chándal un poco más sastrero, ¿no? Una parte de la colección. Despois hai unha parte de sastrería que la seguimos conservando. Ademais de propoñer unha colección pensada para un público máis amplo, DRN explora novos tecidos, pensando tamén nas necesidades da sociedade actual. Hemos hecho un traje que se puede transportar en una mochila para poder viajar con él, para poderlo llevar de una forma más cómoda y seguir la gente joven tan atada a una situación que ellos ven que parece que es antigua, pues modernizar y acercarnos a ellos. Como mestre de cerimonias deste evento actuou o pontevedrés Charly Volta, un dos nomes propios da moda en España nestes momentos. Cree que este desfile demostra a capacidade de cambio e adaptación de DRN. Ese Roberto Dorrego que quiere renacer, y no deberíamos nunca perder de vista lo gallego en cuanto a lo masculino, porque en lo textil femenino sí que es verdad que también somos referente, pero en lo masculino hemos sido siempre una industria referente desde los 80. A proposta de DRN completouse ademais cunha mostra de lentes de Ted Walker, empresa de Poio de referencia internacional. Na mesma liña, unha colección pensada para homes que tampouco queren renunciar ao estilo á hora de elixir os seus lentes. Lo que buscamos es crear una colección de gafas específicamente masculina, donde el protagonista sea el hombre. El hombre clásico, que busque formas que sean posible llevarlas durante tiempo, una producción de calidad buena. O evento caracterizouse pola súa orixinalidade e identidade, creando un clima próximo entre o público e a proposta todo grazas a unha suma de factores que fixeron deste un desfile único. Toda esa fusión de Dorrego o de DRN, que es su marca, con Ted, con Vilanova Peña, con Ribadumia, con el vino. Es que de verdad, si perdemos eso, pues vamos a perder la identidad. O espazo escollido non foi casual, na mesma liña que DRN, Vilanova Peña é tamén sinónimo de fusión de tradición e modernidade, un referente no mundo do deseño dende hai máis de medio século. Nosotros llevamos desde el 69, tienda histórica de decoración para el hogar. Desde el 69 trabajando con la creatividad, trabajando con el diseño. Entonces, bueno, yo creo que es un buen maridaje, y ahora que estamos en una Copa de Albariño, para poner en valor todo lo que es el diseño de nuestra tierra, ¿no? Por aquí pasaron, grazas a este evento, rostros coñecidos de distintos ámbitos, dende a política ao mundo empresarial, pasando, como non podía ser de outro xeito, polo ámbito da moda. Yo no lo conocía, tengo que admitirlo, pero este sitio de Vilanova desde hace tantísimos años, que se mantiene maravillosamente bien, mezclando tradición, mezclando modernidad en todo el mobiliario, el sitio no puede ser tan maravilloso, espectacular. Ribadumia conta precisamente con esta infraestructura a través de Vilanova Peña e, polo tanto, para nós é algo que, bueno, pois que hai que agradecer dende o Concello, non? E despois, a verdade é que a pasarela, a moda, pois é algo que temos que precisamente, bueno, pois, estar moi agradecidos de que, bueno, se pueda levar a cabo un evento deste tipo. O desfile rematou cun cóctel a cargo da empresa Imagina lo Inimaginable, que serviu de colofón á posta de longo desta nova etapa da firma DRN.